boas noites, moitísimas gracias por acompañarnos neste concerto. Acabamos de interpretar unha obra do mestre austríaco Otto Schwarz e é unha obra inspirada no Mont Blanc, como dio o seu nome, o seu título, que podría ser un dos teitos de Europa. O programa é Música e Natureza e comenzamos pois disfrutando da evocación dos seus enormes glaciares, dos sons da natureza en xeral que nos acompañarán durante todo o concerto e que neste caso pois, nos acercaron ás aventuras de montañeiros e montañeiras que pretenden alcanzar a cima en contra desas tormentas de neve, avalanchas e demais. Vamos a continuar en este caso con unha obra situada en misteriosas situacións, digamos, en viaxes que contan como as lendas nos din que poden estar relacionadas con cuestións sobre a natureza. Estará cargada de sorpresas, ao longo da obra encontraremos infinidade de sorpresas que nos acompañarán nesta viaxe incluso hasta a selva. A obra está composta polo murciano José Alberto Pina, e foi galardoada no segundo concurso iberoamericano de composición de Vilas de Ortigueira co segundo premio, El Triángulo de las Bermudas. Moitísimas gracias.
imos a continuar o que sería xa a segunda parte do concerto e continuamos con unha obra que poderíamos denominar atmosférica, colorista, efectista, da mando tamén austríaco Thomas Doss. Levarános ata a mismísima deusa grega do amencer. Poderemos seguir disfrutando de todos estos sons da natureza e, por suposto, acercarános a algo que aínda non podemos disfrutar esta noite, que será a aurora boreal. Disfruten. Moitas gracias.
vamos a seguir con unha obra do mestre americano Eric Whittaker sobre un poema de Octavio Paz. Está baseado na choiva e vamos a transformar esta maravillosa sala nun ambiente climatolóxico para o cal necesitamos tamén da colaboración de todos vostedes. Vamos a ter un ambiente místico, misterioso, moi especial, no que de repente ten que comenzar a chover e temos que pedirlle logo de aviso de aplausos esporádicos que escoitarán nos músicos. Eu girareime hacia vostedes e teremos que xerar un aplauso a modo de choiva. Non pode ser un aplauso ao uso como os maravillosos que nos brindan polas nosas interpretacións, senón aplausos desigualados, non continuados, que poidan simular o efecto dunha choiva profunda. E a medida que transcurra a música, todos esos efectos pedireilles que vayamos baixando ata que o transformaremos en chasquidos de dedos únicamente. Pararei toda a parte do público e os chasquidos continuarán únicamente na parte do escenario. Esperamos que o disfruten exactamente igual que nós. Moitísimas gracias.
para rematar, temos que agradecer enormemente a súa colaboración e, ademais, sin ensayar, que ten ainda máis mérito. E, de verdade, é un placer, un público tan maravilloso e tan integrado, de verdade. Temos que darles un aplauso da nosa parte. O noso sona un pouco menos, porque somos menos que vostedes, pero vai con todo o garimo, exactamente. Xa para rematar, vamos a interpretar unha peza, unha composición de un compositor xaponés, Yajisawa, e está baseada nas chimeneas das fadas da Capadocia, estas famosas paraxes naturais turcas, tan coñecidas por estas tamén importantes e coñecidas viaxes en globo. Son edificacións naturais que recreadas con esta maravillosa música, pois nos farán trasladarnos en esa última viaxe deste programa de hoxe. De verdade, un placer, moitísimas gracias. Desfruten.
gracias e non podemos marcharnos sin ofrecerlles un pequeno regaliño. Trátase dunha marcha composta tamén por un xafonés e que nos acerca de algún xeito a música española, poderán comprobar. Titúlase Ventos de Provenza e a idea de ter ese momentiño de recordo da música española é como esa entrada dos ventos dende aquí hacia a Provenza francesa. E con esta alegre e divertida marcha despedimos, de verdade, un placer cada vez que podo compartir con esta maravillosa banda. Un aplauso, por favor. Sempre un placer. E nada, moitísimas gracias, sigan acompañando e sigan disfrutando deste grandísimo tesouro como é a Banda Municipal de Coruña. Moitas gracias.
sábado nos vemos.